Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfil Chrome dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfil Chrome, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Ola amigos de Festa en Festa, diredes vos, onde estou hoxe? Pois hoxe, eu que sei, dixen, estamos en julio, e a mediodía diste, que podíamos comer hoxe? Pois hoxe estamos en Carracedo, na Festa dos Callos. Bueno, amigos de Festa en Festa, estamos en Carracedo, como os dixen antes, estamos na Festa dos Callos, estamos aquí con Charo. Con Charo, que é a fenómena aquí que organizou todo isto ou non? Bueno, son unha das que organizamos, non podo coller os méritos todos para min porque teño moita xente que nos axuda. A min contáronme que esta festa é algo de mulleres, sobre todo, non? Sí, somos a Asociación de Mulleres Santa Mariña de Carracedo, Santa Mariña. Pois empezamos no 2002, que se fundou a asociación, e a partir de aí decidimos xuntarnos as mulleres a facer unha comida. Pero, bueno, non era só vir as mulleres para comer. Pois trouxemos aos maridos, despois po ano dixeron os cuñados, carai, non invitades, bueno, pois veña, xuntámonos todos. E fomos pouquiño, a lo tonto, Pois os callos aquí en Carracedo, para comunións, bautizos, temos fotos antiguas que fixemos unha recopilación de fotos antiguas e incluso fixemos un libro a nivel Carracedo, fixemos un libriño con fotos e aí apareceu a pota cos callos. Nunha comunión na Casa Palleiro había a pota dos callos. Pero que aquí hoxe non é solamente callos. Servimos unha ración de empanada, un fanchuco de pan de manteca, ración de callos e despois o roscón de caldas, café e licores. Todo 12 euros e regalamos a cazola. Despois vou enseñar 12 euros se regalan a cazola, vale. Bueno, nos marchamos ahora mismo, que xa vou ir probando callos e preguntando aquí a esta xente, a ver se me levan, vamos a escoitar o pregón. Vamos a ver que están preparados. Sí, bueno, claro, se pode mellor. Estamos aquí con, como lle chaman usted? Mercedes. Mercedes é a chef, non? É a chef aquí, a cociñeira maestra. Bueno, eu son unha delas. Fun unha das primeiras que empezamos a asociación. Pois mira, empezamos hasta as 4 da mañán, facendo de transporte 20. Vamos a ir deixando que ela ten que servir os callos. Xa vamos a botarlle un ollo, ven por acá, vamos a botarlle un ollo, vides a pintaza que teñen ahora mismo estes callos tremendos. Así que, como podedes ver, as racións van completas, como podedes comprobar. O sea, é unha cousa... Aquí nadie vai pasar fame, xa vos lo digo así. Aí estamos, como vedes aquí, levamos un ritmo na cociña tremendo, Como é o seu nome? Maruja. Maruja está aquí preparando e encargada de empanada. A encargada de empanada. Vos encargóse, de callos non tuvo un... De callos non. Non, pero aguanta hasta as 4 da mañá, manda carallo. Pois
Sí, sí, hasta as 4 da mañá. Nos empanadas. Todo isto para Todo comer isto hoxe. para comer hoxe. Porque eu pensei que era para varios días. No, Pensei que é repartían. todo para hoxe. Primeiro damos Dios aos invitados e despois comemos nós. Pensei que primeiro comía del vos. No, primeiro damos Dios aos invitados Eu creo que vai haber para todos. e logo despois comemos nós. Non traeríamos Sí, de hai máis. para todos, hai para todos. Ai. Aquí, como podedes ver, temos un montón de empanada, a parte dos callos, e teñen ainda roscón, non? E roscón. Roscón, pan de manteca, pan de manteca. Estamos aquí con estos amigos que vienen de Portugal, ¿no? Sí, viene de Portugal, Coimbra. Pero, o sea, vinisteis directos en bicicleta. A la fiesta de los callos. Sí, a la fiesta de los callos. Increíble. Pensé que os habéis perdido del Tour de Francia o así, pero no. No. Dijiste, Vamos vaya a Francia. Santiago. No, Este más duro. Este es más duro, ¿Vais a muy Santiago? duro. Sí, Santiago, Y dije, hay que reponer fuerzas. sí, viene a comer. Los callos Sí. se llaman aquí. Sí. ¿Cómo le llamáis allá en Portugal? Grão. É que somos todos da costa, entón ao final Gostamos todo del mesmo. todos gostamos aquí gostamos Sí, todos. sí. Unha festa que vamos a ter hoxe. Bueno, Sí. después, Somos hermanos. lo bueno es que en la bici después ya, ya va sola. Sí. Va con propulsión especial después. Date asas. Hola amigos de Festa en Festa, como veis, aquí temos unha festa internacional, esta dos callos de Carracedo, pensachedes que era calquera. Esto mi madriña, non sabedes así no que hai aquí. Donde vestí? De Francia. De Francia. De Francia, vestí. Villeches a festa de Carracedo? Sendo unha festa internacional, tiña que ver. Claro, pero tes familia por aquí, non? Por eso. Bueno, porque todo ao final, pois, sabes, sempre ten algún, non? Sí. Desde Francia vindes todos Co meu home, a comer os callos. francés e miña sogra. ¿Te gustan los callos? Sí. Bueno, ya lo tienes a maestra, ya sabe hablar Sí, aquí por eso. perfectamente. gusta mucho. ¿Te gusta? Sí. ¿Qué te gusta más, los callos, la empanada? Sí, todo. Esto en Francia no lo hay. No. No lo No, tienen. Son cosas que son especiales, ¿no? Por eso. Claro. Pues esto ya, claro, ya viene una ya de raíces gallegas, ¿no? Sí, Y aquí se sabe comer mejor igual. también. Cosas como son. En Francia hay otras cosas, ¿no? Otras cosas, pero no de misma manera. Y aquí bien, ¿no? Debajo aquí de los carvallos. Muy bien, muy bien. Un día con sol, Un día con sol perfecto. fantástico, ¿eh? Pues ya veis, desde Francia vienen aquí a comer los callos a Carracedo. Así que, ¿qué estás esperando vos? Bueno, amigos de Festa en Festa, estamos aquí pois cos animadores tamén da festa, non? Estamos aquí ca charanga, Fanfarria e Furruxa. Fanfarria Furruxa. Furruxa. Donde vindes vos? De Godos, aquí do Concello de Caldas de Reis. Bueno, de cerca. Estamos cerca. aí, somos Ao lado. medio Se vecinos. vos hoxe, que facemos hoxe? Non tiñamos nada que facer, facía bo tempo, vamos a comer os callos. Que de momento ainda non nos invitaron, pero bueno, malo será. Porque ainda estades traballando. Ainda nos ganamos hai que para eles, comer un pouco. non ganamos para eles. Cantos sodes? Somos 9. Sodes 9 na charanga, Sí. tenes de todo, ademais, tenes todos os instrumentos aquí posibles, isto parece que é unha sinfonía. Casi vas botar hoxe aquí, para animar, non? Sí, animar un pouquiño e tal, pero Pasalo bueno, ben estas festas. cando a xente empece a levar 4 copiñas e cando se empezan a animar É unha horas. cousa, non? É o que temos. Sí, É o que temos, os gallegos é o que temos. é o que temos, sí. Así un pouco, cando empeza a baixar a... Nós aquí facemos unha festa en nada, xuntámonos 4, collemos un churrasco e festa Un momento, rachada. dixete, pero en julio diste que é mellor que tomar os callos. Home, aí estamos. Apetece. Sí, señor. Así que vamos a disfrutar deles. Un saludiño para os amigos de Festa en Festa. Igual, pois un saludo aos amigos de Festa da Fanfarra e Furruxa.
Bueno, amigos, ahora sí. Ahora vamos a catar aquí con un profesional, un chef que vende desde... ¿De dónde ven usted? Son de aquí. ¿Cómo están? Están buenísimos. Millón yo non podía entrar. Seis veces vir igual, ainda que non hubiera gallo, non? Ainda que non hubiera gallo. Bichi de ruido, non está para arriba. No, ao sentir ruido, festa. Bueno, entón ben, non? O sea, Bueno, teñen de todo, ademais, ben completos. Completiño de todo, faltan ainda os chupitos, O grupo Silva Verde toca pandereta, toca gaita. E despois vades a... Vamos tocar aquí un pouco despois. Vamos tocar? Aquí vamos tocar un pouco. Porque nos vamos a amenizar... Non nos van pagar nada, Non fai falta, xa estades pagados, mira para aí, mira para aí. Mira, non nos van pagar nada, pero nos vamos a tocar. Como están os callos? Buenísimo. Esta é unha crítica gastronómica que veo directamente desde Santiago, escondida aquí entre as pandereteiras. Aparte de crítica gastronómica. Como están vos, pero non pican, non? Un pouquiño, pero moi pouquiño. É que se non pican tamén... Claro, se non se bebe. Hai que beber para estar contento. Xa vexo que só de xente responsable. Ai, sí, non, moi responsables, Viño, pero auga tamén. Tamén, porque non vai a ser. Os callos sí, pero a empanada... Bueno, Empanadas ha hecho moito. a empanadas sí. probei, só os probei o ano pasado, estaban moi ben. Os do ano pasado, Bueno, xa estarían malos, non? Aquí as mulleres saben traballar, Sí, saben, non, verdad. Vamos a ver como cata un crítico gastronómico directamente. De onde ven usted? Eu? Fecho moi lonxe de contar, que eu son de moi lonxe. Bueno, pero os callos que tal están? Están moi bons, Tan vos, non quere falar moito que é un crítico gastronómico que é de un periódico importante. Eu non, porque teño a muller en Barcelona, non quero que me vexa. Anda que podías haber escapado a outro sitio. Buenos días, Carracedo. Moi bien, dixen son os callos que están moi bons, que non perden bocado. Bueno, eu estou nerviosísima, teño que confesalo, porque é a primeira vez que dou un pregón. Desde o primeiro día, dígolle a todo o mundo, Carracedo forever, porque eu vin aquí e a mí recibíronme como se fora da familia. É fantástico ver a xente do pueblo que colabora así nunha festa, nunha comida, de confraternización como esta. E agora vou botar o retrouso, que é o que tedes que aprender para botalo vos. Os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo non teñen comparación. Os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo non teñen comparación. Os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo non teñen comparación. Os callos de Carracedo, os callos que ricos son, os callos de Carracedo non teñen comparación. Aquí temos os callos, mira como resende isto, Estamos aquí con Vaya Fernández, que dou pregón maravillosa, ela unha escritora e artista, As cousas como son. Bueno, eu fago o que podo. Eu voulle dando o que podo e sale o que sale. Oxe, isto ten unha pintaza, casi compartimos, non? Bueno, eu, se queres eu comparto. Se non, depois mangamos de outra, Eu e Vaya, creo que vamos ir a comer un pouco uns callos, vos vades ver os anuncios aí, un ratillo de nada, publicidade cortiña. E a volta, ao mellor xa estamos co postre, non sei, pero bueno. Non, que os anuncios duran pouco, Os anuncios duran pouco. Xa estamos aquí chupando. Xa estamos de volta. Colaboran Autos Ermaga en Caldas de Reis, o teu servizo oficial SEAT para as túas reparacións de mecánica, chapa e pintura, venda de coches novos e de ocasión. Ermaga, calidade nas túas reparacións ao mellor prezo. Indelca, instalacións eléctricas de fontanería, calefacción e climatización tanto para industria como para particulares. CRP Gasolineira, tenda, ponte de lavado, lavados a presión, café, zona de autocaravanas e descarga de autocaravanas.
Grupo Autocares Benito Avalo conta cunha frota de diferentes capacidades, incluindo vehículos adaptados para minusválidos, seguridade e comodidade na súa viaxe. Carpas Timonel, servizo de alugueiro de carros de festas, carpas, toldos, mesas e cadeiras, presupostos en compromiso. O Concello de Caldas deséxalles boas festas. Bueno, amigos de festa, como vedes tamén, aquí come todo o mundo, Aquí come hasta o alcalde. Hai días que sí. Hai días. Hai días. Pero hoxe dixeches ti, bueno, uns callos hoxe en julio, Dios. É o tal, é o tal. Sodes tremendos, Eu hai días que me desperto pensando en comer callos. A cousa que diste, Nada. será polo picor. Pues, Non, será unha cousa, se diste. É que unha cousa trae a outra, entonces, Están pois, bons. están moi bons. En general, moi ben. É unha satisfacción estar ca xente da parroquia e disfrutar un día como hoxe. Cada ano a festa foise mellorando e é unha satisfacción. E que a mellor hai que falar con eles porque teñen o secreto. Resulta que empezaron aí coa familia, viñeron depois os netos, depois viñeron o pai de non sei que, ao final tes a casa chea. E agora nunca vemos. O alcalde ten que ampliar aquí, ten que ampliar. O que pidan. O que vamos é a deixar estes homens que sigan comendo, que está moi bons, porque agora habrá que tomar o postre tamén, non? Unha vez que ves, Home, hai que sacrificarse. ten que ser, que vamos a facer? A vida é así durísima aquí en Galicia. Claro. Estamos aquí hasta co teniente alcalde que tamén veu. Home, Cadrouche. hai que vir. Está que daba, man, Estou pensando, o gimnasio en verano non é tontería, non? No, está cerrado. Ten que estar cerrado isto, con todo o que nos dan de comer aquí. No, aquí todo de dieta. Hoxe xa dieta total. Todo de dieta, todo de dieta. A ver, Bueno, a festa moi ben, non? moi ben. A verdade é que é un placer estar aquí. Veo xente de todas partes, Sobre todo de todas Caldas. partes internacional. Estou che falando de... Hablei antes cos franceses, había uns de Portugal que viñeron en bicicleta. As mulleres rurais, que son as que fan o traballo, teñen un secreto moi ben guardado. É casi como o da Asteris. As rurais son uns rurais, non? As mulleres cando jardan. Jardan. Menos mal que sabemos comer, non? Iso é importante tamén, A gente hai que comer tamén, non todo... Hai que repartir o chollo, ao 50%. Claro que sí. Como se chama usted? Eu chamame Manel. Está mentindo, xa é un crítico gastronómico usted, Como? É un crítico gastronómico. non? Hombre, desto dos callos podo dicir que levo probado en moitas cociñeiras e como estas levan a palma, desde logo, supéranse cada ano. Isto Home, é... a ver, xente ben, Hombre, O sea, eu levo vindo aquí un montón de anos e digoche que cada ano sóbense 4 peldallos. Fíjate que cando viñer daquela non cobraban e agora pagas a justo. Hombre, claro, é máis ben. Se estou tardando, En ir co yo. verdad que sí. Hai un compañeiro que me dou media ración, estou dudando de ir buscar outra, sobre todo da empanada tamén. Como pican. Tan de maravilla. No puntiño, Iba dicindo puta madre, pero como sale na televisión... Non pasa nada, que malo será. Está buenísimo. Digo, a Isto verdad hai que que sí. acompañalo con viño e con agua, non? Eu con agüiña, eu con agüiña sempre, o que pasa hai que ter vasos de cristal, porque este non vale moito, pero Que bueno, regalan a cazoliña, bueno, para ir para a casa tamén aproveito que a muller ainda a veces me fai o mellor unha cazoliña, que me lo dá a cazola, que é, de maravilla. Entre ti eu que non escoita nadie, quen fai mellor os callos? Estas mulleres ou a túa? A miña muller e a miña sogra fanos de puta madre, Claro. pero esta xente, chapó, Non se quere mollar. No, para nada, de verdad, non é o mismo facer comida para 10 ou 12 que nos podemos xuntar que para xuntar aquí para 500 personas ou máis. Temos aquí a teniente de alcalde de Portas, non? Sí. Que tal están os callos? Moi ben. Bueno, estaban, porque xa non queda nada. A empanada, os callos, a rosca, xa acabamos con todo. Ben con viño, non? No, con viño non. Non prestas que coller o coche. Pero prestan con calquer cousa. Están tan bons que estas mulleres fan un gran traballo. No, estaban moi bons, estaban moi bons. Moi bons. É iso que estamos no verán, pero estaban moi bons. Se vos fijades, estamos na mellor mesa, Mira, vaya onde está. Témola aquí ao lado.
Que tal estuvo? Que tal a final? Exquisitos. Sabían como cheiraban, exquisitos. Vamos a seguir por aquí a preguntarle a xente a ver se tenes razón ou non ou estades facendo a pelota. No, nin os callos pican, no, están bos. Están bos, non Sí, pican? no. A mellor un pouquinho de picante non lle sobraba, pero... Un pouco de picante non lle sobraba, pero están bos. Sí. Porque as cousas como son. Isto, dígame usted, así en julio diste, hoxe agosto, estamos en julio, diste, fai un calor así bonito, diste, que mellor que tomar así para comer uns callos, ¿verdad? Seguro, pero... Uns callos. Sí, pero me tenés que hablar en castellano. Ah, te hablo porque en castellano, no hay ningún problema. ¿De dónde viene usted? ¿De dónde viene usted? Yo vengo de Montevideo, Uruguay, y vine a comer los callos hoy acá. Internacional, nos dije antes, venía gente desde Francia. Y me dice, ven, vamos a comer los callos allá en Carracedo, y vine acá a comer los callos de allá de Montevideo. Eu son daqui, sí. E trouxéchelo home desde Uruguai. Veume buscar en la min, que non fun eu alá. O sea, pero ti vives alá, non? Ai, non, vivimos aquí. Viven aquí, ves, mandou no vir. Mandei no vir que dous aquí e non deixei marchar. Foi tomar os callos e dixo, quedamos aquí. E non deixei marchar. Xa pa sempre, que tal está? Pa sempre, ben, O ben. chourizo ainda non probaches, xa? No. Estás aí Pero con medo. estou aí con medo, pero bueno, creo que están moi bons. E de beber que colleches? Ai, viño blanco, mira. Sincero, Está moi ahora bons. non nos escoita nadie. Que alegría teñen, verdad? Estes homes, Ai, estes homes, Ai, estes se di homes. cada cousa. Vamos a deixar a esta xente seguir comendo os callos. Bueno, amigos de Festa en Festa, nos aquí en Carracedo os chamamos co peto cheo, a verdad, porque mira, maravillosos os callos, o postre, licor, maravilloso, aquí Cacharanga bailando ahora un pouquiño, vamos a disfrutar con esta xente, como se queredes que disfrutemos de vos, as vosas festas, só tenes que chamar ao 986 71 0741 ou mandares un correo a defestaenfesta@canariasbaixas.com. Así que vémonos na seguinte festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.